Comecei a xogar o balonmán cando tiña 8 anos, xa que meu primo Aarón e máis eu apuntámonos un ano para probar, gustounos e dende entonces xogamos toda a nosa vida. O meu posto de porteiro elexino porque gústame ser un pouco independiente, gústame ter a miña responsabilidade aparte a dos demais, e iso é o que me convenceu para elexir ser porteiro. O meu mellor momento no balonmán para min é cando quedei campeón do mundo junior. Ese foi un momento que non o podo describir. Foi un éxtasis de emoción, aparte de facelo o último ano de junior cos meus compañeros, foi increíble. O peor, bueno, teño dous, que cando quedamos fora da fase final do Campeonato de España en xuvenís, co Lalín, que perdimos en Xixón, e cando descendín co Villa de Aranda tamén eses dous momentos foron, vamos, non esquezo, non me acordo outro momento no que chorara tanto. Si, foi moi duro marchar de Galicia, tiña moitas ganas de irme cando fichei polo Barcelona, pero no momento de que me tiña que marchar, coller o coche e ir ao aeroporto, a verdade é que fíxeseme bastante duro. Estar ca miña familia en casa, estar cos meus amigos, vivir no meu pobo, facer vida ali, vamos, teño moita morriña. A Gonzalo Pérez de Vargas porque admiro moitísimo como porteiro e caeme moi ben como persoa, e a verdade é que creo que podería aprender moitísimo del. Síntome moi identificado no club no que estou agora, pero non podería dicir que me sinto igual que cando xogaba no Lalín, porque a verdade é que considero que é o meu club de corazón, e dende que marchei dali non estou ao 100% identificado con ningún equipo. Sempre teño aí un ollo posto no meu pobo para ver como van. E o mellor adestrador que tiven diría que é o que teño agora, Jacobo Cuétara, xa que con el saquei o meu máximo rendimento, foi o adestrador que mellor me fixo xogar. Si, son moi supersticioso, teño as miñas manías antes de xogar e mentre estou xogando e iso, intento cada vez ser menos, pero vamos, sí que teño bastante de supersticioso. Un soño para min sería estar convocado para un gran campeonato coa selección española, xogar un mundial, un europeo, uns xogos olímpicos se Deus quere, ou, por exemplo, entrar nunha Final Four. A verdade é que iso sería impresionante para min.